débese de notar xa que son nai, porque, de verdad, vos mirade para aí isto que teño na man, a ver se nas casas me podedes axudar, pero isto que é? Que é isto? Un termo? Será un termo? Vamos a preguntar por aquí a David, que ele sabe máis disto. David, que tal? Ti eres aquí da Comisión de Festas da Virxe do Olivio. Conta-me, que é isto que teño na man? Un termo? Bueno, iso pode ser un termo. Bueno, calor dá. Calor va dar, pero máis ben é un masturbador masculino. Mijo de bijo, moi ben, vale. Vamos por aquí. Mira, isto... Aquí non me colles. Isto, ostras, pero isto vibra. Vibra. Isto, eu pensaba que era un oviño de Pascua, que ahora está... Pode ser un bo regalo para Pascua, É un ovo vibrador. E aparte, vai co móvil. Pode a parexa estar a distancia, xa sabes. Pode controlarte e terte... Vamos, que pode ser que eu que este aquí cenando e a parexa na casa e eu vibrando. Xusto. Vale, outra cousiña máis que a min isto, de verdade, mirade, vermello, pasión, isto sí que non. Iso é para unha braga vibradora, despois a capoña vai vibrar, pero vibrar, Aquí todo vibra, compañeiros, pero ahora sí, David, contame esta iniciativa que leva de 5 edicións facendo, en que consiste este bingo erótico? 5 edicións, sí, a ver, vai para os 3 anos, foi unha idea que xurdiu por causa de cambiar o sistema dos bingos normal, para facer algo diferente e que a xente disfrute, porque ao final o que ves aquí é para pasar un bo rato, rir, bailar, levarte algún xoguetiño en plan broma e algún regalo bo despois, claro. Claro, por aquí as miñas costas hai regalos ben vos. Contame así algún, o máis destacable. O máis destacable, pois a cestiña que temos con xoguetes sexuais, pero ao mesmo tempo teñen unha noite nunha estancia das cabañinas do bosque. Ai, que maravilla. Tamén teñen unha estancia dun fin de semana ou dúas noites na estancia de Campoa. Tamén no Talaxo de Olla e despois temos diferentes cestas con diferentes cenas nos restaurantes de Tomiño. Moi ben, moitas gracias. Xa para rematar, veño aquí xunta Merche. Merche, hai moito frío, dixíamolo antes, pero hoxe aquí vai haber frío ou non? Hoxe non, mañán. Mañán Mañán a noite vai haber moito calor, penso eu. Moito calor, así que con isto despídome. Merche, eu non sei se me podes apuntar para isto. Sí? Sí. Veña, compañeira, así dindo, pois apúntame aí.